Como nace Elefantes e Castelos? Dende cando aquí en Padrón? Pois nace de fai 6 anos, somos eu e máis a miña compañeira Joana, nace a raíz da maternidade de ambas. Ah, mira. Pois a raíz da maternidade démonos conta de que buscábamos un tipo de produtos e de xoguetes para os nosos nenos e que tiñamos que acudir a vilas grandes para compralos ou ben ou compralos online. Entonces esa necesidade naceu o proxecto e aquí levamos 6 aniños moi contentas. 6 anos. Bueno, eres de Padrón, Bea? Non, ¿No? Somos da Contorna. Eu son de Cuntis e a miña compañeira de Pontecesures. Pero bueno, estamos super contentas do acollemento que tivemos aquí na vila. O sea, foi un pouco a necesidade de ser nais e de repente de buscar algún xoguete que fora algo máis que lúdico en si mesmo, non? Xoguete educativo, era un pouco esa necesidade? Sí, buscamos un tipo de xoguete que non fose o xoguete que saía na tele. Claro. As dúas nos víamos na necesidade de desplazarnos a vilas grandes onde si tiñamos, ou ben a compralo online. Online. Cando decimos xoguetes educativos, de que estamos a falar? Pois estamos falando de xoguetes, a ver, a día de hoxe creo que todos vivimos un pouco rápido e os xoguetes dos nenos están un pouco nesa mesma liña, pero despois cando vamos ao cole pedimoslle pausa e non a teñen, entonces estábamos buscando eso, nun xoguete máis como os nosos xoguetes, onde sean os protagonistas os nenos e non meros espectadores do que fai o xoguete. O sea, pantallas poucas. Sí, nos atenden vai un pouco por aí, non? Pantallas e pilas moi pouquiñas, sí. Pilas poucas. Sí. Que bueno, que a ver, que todo os nenos, por eso teñen moitos xoguetes, entonces creemos que todo hai cabida para todos, o sea, está ben e nos defendemos que cantos máis negocios haxa mellor, porque hai sitio para todos. Conta Papá Noel e os Reis Magos con estes xoguetes educativos? Soen facer pedidos aí o Rei Mago, sí? Nós temos sempre as portas abertas e nos levamos 6 anos gracias a que contan con eles. Pois a verdade que sí. Bueno, como é o día a día de ter un comercio destas características, bueno, un pouco o estar en Padrón estes 6 anos, é unha vila, como a defines? Viva, sí? Pois nós estamos moi a gusto, xa digo que non ningunha, bueno, as dúas tiñamos a tradición, a xente aquí da Contorna ten a tradición de vir o domingo ao mercado, a dar un paseíño, entonces coñecíamos Padrón deso, do que dos mercados, non tanto a vila en si cos comercios, pero nós dende que abrimos sí que nos parece unha vila dinámica, onde se fan moitas cousas para grandes e pequenos. O Nadal parece que decora moi bonito, que é unha Estamos na casa de Papá Noel, que non la prestou que non todo o mundo pode estar aquí na casa de Papá Noel, no, a verdade é que non. Eso, que sí que pensamos que se fan un montón de actividades, este ano que a pista de xeo e demais, entonces sí que nos parece que é unha vila para pasar unha tarde, unha vila moi a nos gusta moito, unha vila moi bonita. O mercado dos domingos, que é a porta de entrada para descubrir Padrón. No teu caso foi, seguramente que na de moita xente, ese mercado tradicional, un dos mercados, penso que de máis forza, eu non sei, decir de Galicia igual é moito decir, pero danos a Contorna. Sí, o mercado dominical dos domingos, a verdade que é para coidar e para seguir mantendo. Sí, totalmente, é un mercado moi grande, o domingo non é un día onde máis mercados haxa, sí que é verdade que recibe moitísima xente. Tamén a hostelería, ten un montón de accións, non é unha vila que, sin ser unha vila na que residimos, unha vila que acudimos a diario que nos gusta moito. E agora o Concello puxo en marcha os bonos Padrón, que son uns bonos que pretenden un pouco dinamizar, que todo quede aquí e demais. Estás adherida? Como vai? Como está funcionando? Que valoración podes facer? Adherímonos a todo que haxa, nos aí estamos. Sí que queremos que todos os bonos a nos e creo que a todos os comerciantes lles axuda un montón, os trámites son moi sinxelos. Sí, eso te iba a preguntar, se é complicado, non? Non, é moi fácil, sempre é o mismo, adherirse mediante un link e despois recoller o que son o material en papel para dar publicidade na tenda, o sea, é sinxelo, é que nos, pese a que ao principio tiñan a preferencia a xente de Padrón e nos non sendo de Padrón, parecenos estupendo, porque hai outros bonos ao que os demais nos podemos adherir e si que queremos que, de feito, acabaronse prontiño, si que pensamos que foron un éxito. Pois alégrome, seguramente aqueles impulsores dentro do Concello e demais. Outro día dicía a concelleira nestes mesmos micrófonos, pero nos nosos estudios, que pensaba que empezaba a ser xa necesario unha unión do comercio en xeral para constituirse como asociación que facilitara ainda máis este tipo de iniciativas, que pois que tense que tramitar prácticamente de forma unitaria cada vale e que a través dunha asociación pois sería todo máis doado. Como é o sentir
comercial a nivel grupal, tira moi individualista, pensas que podería ter máis recorrido ou crear unha asociación como empresarial? Eu falo a nivel particular, percepción, claro, sí, a percepción. Sí que é verdad que no ano que abrimos foi o primeiro ano onde non había asociación de comercios. Xusto aí. Sí, entonces sí que é verdad que non vivimos esa parte. Sí que temos un grupo, como en todos os sitios, claro, a nivel de WhatsApp, onde damos difusión e comentamos cousas, claro, pero como todo creo que sí que haxa unha asociación ou algo en conxunto sí que facilita facer moitas medidas que falando dun a un en particular ao final acabalas deixando de lado e non as levas a cabo, pero bueno, todo dá o seu traballo. Eu creo que o mellor o feito de que non se houbera deixado de facer axudaría que agora volver a poñelo en marcha sempre custa todo máis. Exactamente. Vea, xa por último, todo sempre que chegan estas datas e sobre todo, bueno, pues aqueles que vamos deixando un pouco xa de lado pola idade dos fillos e os xoguetes e demais, sempre se poñen de moda algúns xoguetes. Nos educativos, neste tipo de xoguetes tamén hai un top 3 do que a xente máis lle gusta ou non? Ou é moi... Non, pero eu creo que sí que desde a pandemia sí que os xogos de mesa son estrela, axudou moitísimo tamén creo para chegar a ter ese tempo para chegar a moitas casas os xogos de mesa, e vese que sí que aos nenos lles gustan, sí que ao mellor nos falta tempo para compartilo, sería cousas das que destaco. E non, sí que é verdad que tamén libros vendemos unha barbaridade deles, e aos nenos lles gusta moito. Libros e xogos de mesa. Interesantísimo, un xogo de mesa senta moi ben, sobre todo nestes días de frío, que onde vas? Exactamente, nos de Choiva non che quero dicir. Ben, é verdade. Bueno, pois Elefantes e Castelos, recomendado esa visita pois para botar unha ollada e para sorprender os nosos cativos e para asesorar a Papá Noel e os Reis Magos e o apalpador, se así o desexan tamén, pois que existen outro tipo de xoguetes, uns tipos de xoguetes donde se vincula o entretenimento, a educación en sí mesmo, e non o xogar por xogar, moitas veces co perigo que conlevan algún tipo de xogos que se convirten en adicións. Estamos falando de cousas moi serias, de cousas o gallá algún fora adicto a entreterse dun xeito natural e educativo, porque ao final non deixa de ser formación e non todo o contrario. Bea Martínez, graciñas por participar neste programa especial e que vaya moi ben, bon Nadal e todas estas cousas. Igualmente, gracias a vos. Graciñas. Pois gracias, Sara, pois seguimos adelante, programa especial, estamos caminito de las 11, primera hora ya cumplida, al ladito del Gadis, en la casa de Papá Noel, que mientras no llega, pues se la estamos custodiando nosotros, y la verdad es que viendo cómo Padrón pues hace su día a día en esta jornada ya de 17 de diciembre, enfrentándonos a la recta final, entrada del Gadis, la gente buscando suerte, buscándose el numerito para confiar en el azar y en la suerte. Habrá que llevarse algo, Ángela, porque si tenemos toda la mañana al vendedor ahí y hay que llevarse algo después. Bueno, también, vamos a hablar con un montón de protagonistas, pero bien es cierto que en este inicio de programa queremos hablar con el comercio. Nosotros estamos muy involucrados con la apuesta por el comercio, porque detrás de cada persona que abre y baja la persiana de su negocio hay pues gente emprendedora, gente que decide montar un negocio, sea el que sea, y tirar hacia adelante. Y es muy batallador, muy batallador. Las pymes, los autónomos, el sacar adelante, necesitamos, pues yo creo que entre todos darle esa recompensa, ese premio. Bueno, pues hoy se lo damos en forma de entrevista, por si alguien no conocía Color de Rosa en Padrón, pues que lo conozca. Y de rosa viene, color corporativo. Antía Ares, muy buenos días. Buenos días. Bienvenida, gracias por que venía un poco nerviosa con esto de las entrevistas. Bueno, cuéntame un poco, ¿qué es Color de Rosa? ¿Cómo nace y a qué os dedicáis? Pues mira, Color de Rosa es un centro de belleza que estamos aquí en Padrón, hace 8 añitos que abrimos, y lo que hacemos es, pues mira, sacar lo mejor de nosotras mismas, porque al final las mujeres y los hombres tenemos una belleza innata que ya es nuestra y que lo que queremos es pues realzarla todavía más. Somos expertas en tratamientos faciales y corporales, además realizamos láser, uñas, varios servicios que habitualmente hacen los salones de belleza. Vale. No es estética, es belleza. Es belleza tratamientos y bienestar. Es belleza perfecto. Y bienestar, porque también hacemos tratamientos spa, como chocolaterapias, cafeterapias, tratamientos más de relajación y más de wellness. Estamos un poquito enfocados en eso, en realzar la belleza propia que ya tenemos nosotros. Vale. Y la paz.
Sí. Y la tranquilidad. Y la relajación. Y la relajación. 8 años. ¿Eres de Padrón, Antía? Soy de Valga. Pero bueno, llevamos con negocios en Padrón, mis padres tienen negocios en Padrón, ¿también? mi hermana sí, también. O sea que es un poco coger las riendas un poco de lo que se ve en la familia. Sí. Aparte, un Padrón es un pueblo que creo que tiene muchísimo que ver, muchísimo que ofrecer, y creo que es un pueblo precioso. Entonces yo animo a todo el mundo que venga a Padrón, que compre en Padrón, que trabaje en Padrón, porque la verdad es que es súper bonito. Pues mira, si alguien está pensando en montar un negocio, Padrón, abre las puertas. Pero no de belleza. Pero monten otra cosa. Bueno, no sé, nos cuidamos en esta zona, supongo que será gente de Padrón, gente de toda la contorna, Rois, Valga, en fin, todos los concellos que supongo que serán clientas ya fieles, gente que repita. Es un poco el día a día, ¿no? A ver, tenemos clientas, mucha clientela de Padrón. Hay muchos hombres que se cuidan ahora mismo. La verdad que hace unos años la estética y la belleza era más tema de mujeres, sí. Pero ahora los hombres cogieron ahí la carrerilla y se cuidan un mogollón. Y sí que es cierto que la mayor parte de nuestra clientela es de los alrededores, pero tenemos gente que viene de Santiago, gente que viene de Pontevedra, sí, porque al final nuestro centro, evidentemente todos los salones de belleza tenemos más o menos lo mismo, pero es cierto que el tema de los tratamientos spa, los tratamientos así más como de relajación, no hay mucho de eso. Entonces sí que es cierto que en ese ámbito sí que tenemos mucha clientela de un poco más de fuera. Y de urbe, ¿no? Y de pueblos más urbanos, que pensamos que lo tenemos todo, pero que al final recurres a pueblos como Padrón pues para darle... ¿Qué tratamientos? Porque en 8 años habéis incorporado algo nuevo. Sí. ¿Se estila algo así? ¿Está de moda algo en particular? A ver, en la belleza lo que necesitamos es estar continuamente en progresión, claro. Porque si empiezas con una cosa y no te vas actualizando, como que te quedas un poco rezagado, y aquí tenemos que estar continuamente comprando equipos nuevos, haciendo tratamientos nuevos. Y nosotros empezamos solamente con temas de uñas, lo que pasa que... ¿El inicio fue así? El inicio fui yo sola con uñas, en un local muy pequeñito aquí en el centro de Padrón. Uñita, la pedicura, Sí, y ahora hace 4 años abrimos un local bastante más grande, justo en la entrada de Padrón, y ya nos dedicamos sobre todo a tratamientos más estéticos y belleza y bienestar en sí. También hacemos uñas, pero bueno, sobre todo... O sea, que fue un poco también, creo que incluso por demanda, un poco por ver el mercado, oye, pues mira, pues lo puedo hacer, hasta que salón de belleza... Claro, cuando yo estaba con ellos me decían, pues es que yo estuve muchos años trabajando en una clínica de medicina estética en Santiago, y entonces aprendí mogollón sobre temas de piel y sobre el cuidado de la piel. Entonces la gente me preguntaba, oye, Antía, ¿y para esto? Oye, Antía, ¿y para esto? Entonces al final fue como, bueno, pues vamos a hacer un poco más, sí. Así en el día a día podemos cuidarnos también. Sí, claro, debemos de cuidarnos. Pero no lo hacemos. Bueno, yo creo que cada día estamos más mentalizados. Digo, como vamos tan deprisa y tan para todo, y como parece como que hace falta tiempo para todo y no tenemos, o lo volcamos en ciertas cosas y demás. Sí, pero yo creo que estamos muy mentalizados, ya te digo, sobre todo el tema de la protección solar, que antes era como, no, yo solo me pongo protector solar en verano, pero es que ahora estamos como, el sol hace muchísimo daño, el protector solar todos los días es súper necesario, y yo es algo de lo que insisto mogollón a mis clientas. Por favor, usar protector solar todo el año. Para ir a ver las cucañas, protección. Sí, para todo. Bueno, ¿cuentas con un equipo grande? ¿Empezabas tú sola? Sí, empecé yo sola, tuve una chica 8 años que por desgracia se tuvo que marchar a vivir al extranjero, y ahora somos pues 4 chicas más. ¿Verdad? Sí. Tengo un par de chicas para tratamientos de uñas y de pedicuras, tratamientos más de belleza en sí, y luego para los tratamientos estéticos somos 2 chicas. Hay un periodo por delante de Navidad, que no sé qué pedirle a Papá Noel, que si los Reyes Magos, que si ya tiene 8 camisas, que si esto... Tratamiento, relax, belleza, de sentirse bien con uno mismo, un regalo que es original, que es diferente, que puedes utilizarlo ahora, pero si te viene mejor después, es un buen regalo. Es un regalo súper bueno, y es un regalo creo que mucho más personal que regalar una camisa, que puedes ir tú, que me parece también que está súper bien, ¿vale? Pero que puedes ir tú a la tienda y elegir la que más te guste. Y muchas veces no nos regalamos lo que de verdad necesitamos, que es el autocuidado. Entonces yo creo que regalar algo que de verdad vas a invertir en ti mismo, es de los mejores regalos que podemos hacer. Total. Sí. Es un regalo... por cierto, ¿estás adherida a lo de los bono Padrón? Sí, claro. ¿Cómo está yendo eso? Genial. La verdad es que, a ver, es un descuento que, bueno, está bastante bien, y la gente lo que le hace es que compre un poquito más en Padrón, que venga un poquito más a los pueblos, a los comercios de Padrón, y es como un incentivo que diga, bueno, pues ya que lo tengo voy a gastarlo aquí. Está súper bien, la verdad. Qué bueno, pues otra persona, otra comerciante, otra empresaria, otra emprendedora que pone en valor, ¿no? Que este tipo de iniciativas
que nacen del apoyo que el ayuntamiento pretende tener, pero en este caso tiene con una funcionalidad óptima y buena, pues salgan adelante. Lo comentaba también con otra empresaria, con Bea, la responsable de Elefantes y Castelos, de la necesidad, lo decía Chus Campos en los micrófonos de esta casa hace algún tiempo, por cierto, vemos a la concelleira por ahí, que este tipo de campañas podría ser todo mucho más fácil si hubiera una asociación de empresarios y de comerciantes, que no existe. Es complicado. Yo creo que dicen que la unión hace la fuerza, pero llegar a ese punto de unión es que es difícil. Es complicado, ¿no? Yo tengo muchísima clientela de locales de Padrón y sí que es cierto que falta esa cohesión entre los empresarios. Yo no sé por qué es, la verdad. Porque al final nos llevamos bastante bien entre todos, ¿sabes? Sí. Y somos... Pero hay pueblos donde nace de una manera más natural, o hay alguien que dice, pues venga, pues me pongo yo al frente, sí. Pero hay otros que cuesta más. Yo creo que falta un poco esa unión entre todos. ¿Pero notarías que sería beneficioso? Sí, claro, al final cuantos más nos unamos y más fuerza hagamos, pues mejor, como en los comercios como en todo, ¿no? Al final, cuanto más personas haya en un fin, pues mejores resultados vas a obtener, efectivamente, sí. Bueno, ¿el frío es bueno para la piel o...? Sí. Porque nosotros vamos hoy entonces para Santiago de vuelta, sí, pero rejuvenecidos. Es bueno para porque dicen que es bueno, así. Sí, nosotros tenemos un tratamiento que es de aplicación de frío. ¿De frío? A 6 grados trabajamos y incorporar a menos 10. Vamos, estamos a 3 ahora, o sea que... Estamos fantásticos. Bueno, me decías chocolate, ¿no? Café, vino, cereza, todo eso. Sí, también, pero tenéis. También, todos los tratamientos, eso sí. Son tratamientos spa, sí. ¿Pero en vino? Sí. El vino es súper bueno, súper hidratante para la piel. Aplicado tópico. Por fuera. Sí. Vale. Oye, pues qué interesante. Si queréis más info, bueno, entrada de Padrón. ¿Dónde está el pabellón? ¿Dónde está la pista de hielo? ¿Dónde está el campo de fútbol? Eso mismo. Pues nada, color de rosa. Ese salón de belleza. Hemos charlado con Antía Ares, a la cual le agradecemos que haya robado unos minutos a su día a día y que haya participado en este programa. Muchas gracias, Antía. Muchísimas gracias a vosotros. Gracias. Pues que me da a mí un poco de rabia quitar o burrito sabanero, que estaba aquí medio padrón xa bailando, pero que temos un convidado xa agardando por nós, que se achega o micro aí para escoitalo ben. E aparte, é o responsable, cando falamos de iluminación, cando falamos de decoración, cando falamos de fermosas que se poñen as vilas, as cidades, os barrios, concellos que apostan por unha decoración máis austera, se se quere ver así, que non é o caso de Padrón, pois case sempre, polo menos na nosa contorna e polo menos o que vemos en Santiago de Compostela, en eses concellos limítrofes que son a nosa área de influencia, vemos a unha empresa pois que ten a batuta, que a súa profesionalidade, pois penso que nos anos 90 xa comenzaba o seu periplo con isto da iluminación, que, bueno, pois que cando chega o Nadal, traballan no día a día nesto da iluminación, pero cando chega o Nadal, pois nesa ornamentación, decoración, estou falando de iluminaciones santiaguesas, que xa no nome fan patria local, porque son de Santiago de Compostela, aínda que, bueno, estábamos aquí falando co seu responsable, pois de que foron tendo diferentes naves, porque o crecemento foi tal que estiveron en Padrón, están en Milladoiro, bueno. Imos a coñecer un pouco máis a esta empresa que é Compostelá, pero que ao final ven sendo de toda Galicia, e sobre todo, hoxe tamén de Padrón, porque son os encargados da iluminación en Padrón. Abel Vázquez, moi bo día. Hola, moi bo día. Que tal estamos? Todo ben. Bueno, levas as riendas desta empresa xunto con teu irmán, que se chama Tomás. Correcto. Vades aí os dous collendo o testigo do teu pai. Correcto, levamos xa uns aniños que levamos o testigo dos nosos pais, que crearon a empresa no ano 90. 90? Sí, xa son ben de anos iluminando Galicia. Pois sí, iluminando Galicia. Como nace? Como... Pois todo comezou, noso pai empezou comezando ca iluminación de Compostela en pequenas rúas. Vale. Antigamente non se iluminaba como ahora que pagan os concellos, facían os comerciantes, cada rúa pagaba o seu. Todo foi así crecendo. Sí que é verdade que nos últimos anos cada vez o crecemento foi exponencial. Unha cousa levou a outra, ata día de hoxe que traballamos en 35 concellos de Galicia. Estades en 35? Sí, 35, traballamos, en toda a contorna de Santiago, pero tamén temos unha importante influencia na Mariña, vamos hacia Vila García, todo por aquí polo Barbanza, estamos bastante extendidos. Imos falar de isto, porque claro, un pensa,
Bueno, a decoración do Concello de Padrón. Bueno, pois aí decoración, agora falamos no caso concreto, pero claro, estades iluminando 35 concellos. Isto fai falta ter unha nave ben ampla para guardar todo isto e demais. Exacto, é o que decías antes, que o noso crecemento, pois iso nos foi movendo de nave cada vez máis grande, ata que a día de hoxe estamos nunhas instalacións de 7.000 metros cuadrados, pero claro que a tendencia de iluminación cada vez máis é de instalación de figuras tridimensionales, claro. O que podemos sacar fotos, subir para as redes. Antes eran as luceciñas estas que parpadeaban un pouco e aí quedaba, non? Exactamente, eran as arcadas, que eso ao final non ocupa tantísimo, bueno. Pero todas esas figuras tridimensionales para sacar a foto para subir ás redes sociais, todo eso ocupa moitísimo. Bueno, 7.000 metros cadrados. Que eso, cada vez levase máis, todo eso ocupa moitísimo. Por exemplo, estas luces que temos aquí en riba, que son LEDs... Estas guirnaldas, por exemplo, temos máis de 100 kilómetros guardados na nosa nave. Bueno, ahora mismo están por todo Galicia, pero durante o ano... Máis de 100 kilómetros? Sí, o sea, línea recta... Sí, serían 100 kilómetros. 100 kilómetros de Padrón, 100 kilómetros hasta onde sería? Non sei canto dará, pero ainda son uns poucos, é unha distancia longa, Non eres un montón. Sí. É unha burrada, pero, bueno, ao final é o que nos piden. No caso concreto de Padrón, cal é a decoración que temos aquí? Pois aquí contamos con máis de 100 arcadas, 50 figuras tridimensionales, teitos... Bueno, temos un amplo desplegue que se fai non só no centro da vila, senón en todas as súas parroquias e todo o seu rural. Tamén foi espallado por aí, sí. Exactamente, sí. Dentro do Concello cando traballamos, cando fixemos o proxecto xa fai 3 anos, bueno, cada ano vamos aumentando un pouquiño, sí. Cando nos reunimos cos concelleiros e co alcalde, deixaron moi claro que queren chegar a todas as partes da vila. Obviamente o peso máis lógico que o peso máis grande ten no núcleo, pero sí que é verdade que chegamos coa iluminación a todas as rúas e todo o rural do Concello. Cando falamos do Nadal, vénsenos a mente un alcalde. Sí, correcto. Non sei canto millóns de luces LED. Cantas luces LED ten Padrón? Aquí pode haber máis de 300.000 luces LEDs. O número exacto é complicado, pero máis ou menos... Máis de 300.000. Claro, é que temos en conta que... Madre mía. Cada 12 metros desta guirnalda... Esta, por exemplo, a que temos aquí en riba. Cada guirnalda de 12 metros son 180 LEDs. Vamos empezando a facer as sumas. Non me lembro ahora mismo cantos kilómetros tiñamos aquí, pero empezas a sumar e ir sumando hasta que dan esos números que dan medo. Bueno, 35 concellos, unha empresa compostelá que nacía e que collo testigo agora mesmo os dous irmáns. Isto non se pode levar solo, ten que haber equipo. Como é un pouco Iluminaciones Santiaguesas? Con canta xente conta e demais? Pois nós contamos con 24 traballadores dentro da empresa, entre eles, bueno, pues departamento técnico, oficina, montadores. 24. Eu sempre lembro cando foi a pandemia que non sei se vos lembrades, pero que decían que as luces de Nadal que non eran importantes. Temos sorte que a maioría dos concellos non pensaron iso, porque detrás deso nós somos 24 familias que vivimos desto. Somos persoas que facemos os gastos, claro. todo persoas galegas que facemos os gastos e a nosa vida toda en Galicia. Entonces, bueno, a fin e ao cabo é importante decir isto tamén, eu creo. Iluminaciones Santiaguesas, o Nadal, decoración, pero como é o día a día de Iluminaciones Santiaguesas cando non hai Nadal? Bueno, nós temos varias ramas da empresa. Claro. O máis importante é o Nadal, pero que nós tamén somos a empresa de instalacións eléctricas eventuales máis grande do noroeste. Todos os festivales e concertos grandes que se fan en Galicia son do Camiño, Resurrections, Portamérica, todos isos facemos a nosa instalación eléctrica. Entón, claro, no Nadal estamos co alumeado do Nadal, nas festas co alumeado das festas, máis os festivais, é unha roda, cando acabas un empezas outro, cando acabas un empezas outro. Sí, chocolate con churro no inverno, xelao no verán, e así, pero levado o teu negocio. Claro, estamos nunhas datas onde cada concello supoño que investirá ou apostará máis por unha decoración máis austera, máis potente e demais. Non se trata de comparar, pero os 35 concellos van un pouco pola mesma liña,
hai algún concello que pode despuntar máis, porque unha boa decoración pode chamar a atención non só de que os veciños e veciñas pois se sitan orgullosos da vila ou do pobo no que viven, senón de atraer un pouco xente de fora, ou xente das comarcas de fora. Estás xogando tamén co reclamo turístico, sí, este tipo de sí, como pode facer Padrón, por exemplo. Exactamente. Nos vemos que, bueno, pues eso, desde que Vigo fai uns anos empezou. Bueno, Vigo xa está Claro, desde que Vigo comezou, vemos que sí que é verdade que todos os concellos viron que o Nadal é o gasto en alumeado de Nadal e a decoración en Nadal sí que pode atraer turistas, que moita xente non o creía ao principio e foron moi reticentes. Sí que vemos que, por exemplo, en Padrón eso cumpleuse totalmente, porque eso é verdade. Bueno, fora do meu ámbito de traballo, con amistades, con todo, conozco moitísima xente que veo a Padrón e digo, jope, pois vamos ver que está moi bonito. E sí que é verdade que todos os concellos se van dando conta diso e están collendo e facendo cada mes. Pero Vigo sí que marcou un pouco esa chispa, esa curiosidade, non? Sí, eso nós temos que darlle as gracias sin duda alguna. Gracias, Abel. O mellor comercial que tomamos todas as empresas de iluminación foi o meu tocayo, sí, totalmente. O teu tocayo, verdad. Abel Caballero. Bueno, pues encendeu un pouco tamén cando dicimos que chega o Nadal, que se nos acende a solidaridade e demais, bueno, pois tamén, ao final, é que todo isto que estamos falando, máis alá de que Iluminaciones Santiaguesas, outras empresas da rama, tamén, pois ese sector que ilumina, pero tamén o comercio. E que ese reclamo de xente que vai e de que ven e de que está moi bonito. Outro día viña Ángela a gravar un vídeo aquí da decoración, a verdade, un vídeo que se nos disparou, desos vídeos que se fan viral e de que moita xente comentaba os que son de aquí presumindo e os que son de fora, oye, pois temos que ir, que bonito, e velo en primeira persoa. E ao final é o comercio tamén o que gaña. Claro, sí, porque ti vas a, por exemplo, poñemos o caso de aquí de Padrón porque estamos aquí, ti vas a ver as luces de Padrón ca túa familia, pois vas, a mellor, hostia, pois gustoume o que está nese escaparate, xa compro ese que é o regalo para Nadal para o meu sobrinho, por exemplo, ou vou e gasto en tomar uns cafés. Pois gustaron máis de Padrón, pois vou ir ver as de Santiago, pois vou ir ver as de Noia, pois vou ir ver as de tal. E a xente sí que é verdade, non é un gasto que moi grande, bueno, pero a xente que pode asumir perfectamente o ir o fin de semana a ir ver luces a varios concellos. E sí que é verdade que o notamos moitísimo eso, que a xente cada vez non é unha competencia sana, chamémoslle, porque ao fin e ao cabo sí que é verdade que ainda nunca ningún cliente nos dixo, no, es que yo quero máis que, no, eu quero que a miña vila sea bonita, punto. Claro. Bueno, pois entonces, claro, cada vila ten o seu encanto e témonos que adaptar a cada vila, é distinto totalmente. Hai xente un pouco grinch que di que este tipo de recursos pois que, bueno, que se podería gastar doutro xeito, menos, que moi ostentoso, que coa que está caendo, que se o gasto, que se luz. Estamos falando dun gasto de LEDs durante moi pouco tempo, de que xa non estamos nos anos 90, de que todo se pode facer sen ser catastrofistas, non? Que cada vez son menos. Sí, eso vai un pouco en línea co que dicía eu antes, cando foi a pandemia. Ao final e ao cabo é unha profesión na que hai 24 persoas detrás, pues, no noso caso de empresa, pero que o noso sector son miles de traballadores por todo España, bueno, por todo España, por todo o mundo, xente que vive, que gasta, que é outro traballo como asfaltar, por exemplo, e despois o consumo do gasto. Bueno, había a comparación de que o Pino de Vigo, por poñer Vigo que sí, chama moita atención, consume como un secador. É certo, non é os consumos o Pino este de vino. Sí. Un secador. Un secador da casa, do pelo. O gasto que estos son gastos ti na tua casa gastar máis que, por exemplo, unha rúa. Polo feito de que é todo leve. Pero que está ben decilo tamén. Sí, está ben explicarlo, porque moitas veces está ese run de voz populi, de un gasto de, pero que ao final non, pois claro, é un gasto como... Pois é un gasto moi asumible, é ese engadido, dese gasto engadido que é moi pouco, pero que repercute no comercio, que repercute nas rúas cheas, na hostelería chea, actividades para todas as familias... É unha inversión, que cando se gasta en publicidade, é todo iso. Claro, é que é un gasto máis. Oye, pois cuidado, 100 arcos, dixeches, máis de 300.000 LEDs,
máis de 50 tridimensionais, que son esas imaxes tamén moi chamativas. Bueno, a mí gustame moito, bueno, non vin Padrón na súa extensión, pero sí a Plaza de Macías, con esas bolas, sí, con esa decoración, está moi chulo eso. Ese foi un proxecto que fixemos este ano novo, porque todos estes anos montábamos unha figura grande na que se podía entrar e así. Este ano, bueno, propuxémoslle a Chus e a Anxo de facer unha cousa distinta, enseñámoslle o proxecto, gustoulle, bueno, instalamos unhas bolas hinchables de entre 2 metros e 0,60, todo con luces iluminadas, bueno, algo distinto. Xa para rematar, Abel, graciñas, agradecéndote que estés aquí, un placer coñecerte, aparte unha empresa Iluminaciones Santiaguesas que sempre que habemos na cidade, que tamén se encargou do árbore, a unha outra decoración en Santiago de Compostela, pero cada vez que os vemos traballar en diferentes puntos da contorna, pois como picheleiros que somos, porque a nosa sede está aí, pois nos sentimos tamén orgullosos de que as nosas empresas lles vaya ben. Ibache a dicir que neste tempo de Nadal no que estamos, estáse xogando, claro, é que o din os políticos, no, o Vigo pequeno, sen comparar e demais. Podemos decir que no que se refire a infraestructura, a decoración, isto pode ser un Vigo pequeno? Un Vigo pequeno que aposta precisamente por iso que comentábamos antes do teu homónimo, do teu... Sí, efectivamente. Que aposta polo Nadal, por a decoración, sí. Vigo pequeno, sí. Padrón totalmente é un Vigo pequeno. Eres voz autorizada. Sí, eu podo confirmar que Padrón é un Vigo pequeno, sin duda alguna. Sacamos o extracto porque hai unha voz autorizada aquí que se dedica precisamente a iso. Bueno, pois xa o confirmamos. Correcto, podemos confirmar sin dúbida alguna. A ver, pois que lle mandamos un saúdo a Tomás, por se lle chega, se está escoitando, se ve esta entrevista nas nosas redes sociais. Parabéns polo traballo. E nada, agradecido de que estés neste programa especial aquí en Padrón, pasando a 3 grados que estaremos. Bueno, non hai problema. Moitas gracias. Graciñas, Abel. Vaya musicón do Nadal que está poñendo a nosa compañera Sara Garea dende os estudios centrais desta casa en Santiago de Compostela. E de novo, Radio Líder Santiago, que se achega ata as rúas de Padrón, xente pa un lado, xente pa outro, abrigados todos eles, xente mercando pois a compra do día, produto de proximidade, e un deses espazos, un deses rincóns, que outro día, se hai algún tempo visitábamos cos nosos micros e coas nosas cámaras, é o mercado de abastos. Unha praza que conta pois cun espazo bastante importante para poder aparcar, para poder realizar esas compras pois dun xeito de proximidade, onde as praceiras e os praceiros pois coñecen a xente polo nome, e sabe, antes de que pidan xa prácticamente xa ten o produto na bolsa, porque esa proximidade, eso que non ocurre pois noutros espazos, sí ocurren nas prazas de abasto e sí ocurre en Padrón. E para falar do día a día, de como van as cousas, sobre todo nestas etapas do Nadal, pois temos a unha desas praceiras, que é Mónica Esperón, de Pesquería. Mónica, moi bo día. Bo día. Como estamos? Con frío? Moito. Estamos con frío. Moito frío, sí. Bueno, contame un pouco como están indo as cousas neste pre-Nadal. Pois moi ben. No mercado. Vamos, bueno, a xente xa se anima a comprar para de cara a Navidad. Xa estamos mercando. Sí. Bueno, vai ahora o Concello puxo uns bonos que nos temos tamén na... Tamén, sí. Nos podenos utilizar. Vale. De feito é unha cousa moi boa, que se ve que é unha iniciativa moi boa, que a xente lle gusta, va. Pois mira, acabo de falar con dúas comerciantes, coa responsable de Elefantes e Castelos e con color de rosa, e tamén aplaudían esta iniciativa dos bonos Padrón, e que tamén, como digo, sirve tamén para o mercado e para ese produto. Está o bono peixe da Xunta, sí. E tamén certas facilidades que botan unha man a poder consumir este tipo de produtos. Sí, bueno, o da Xunta, o bono peixe, xa se acabou, que bueno, que estuvo moi ben, que sí, a xente gustoulle moito, pero bueno, de Padrón, este bono Padrón tamén sí. Vale. Bueno, canto tempo levas aí dentro do mercado? Eu como, de autónoma, 2 anos. 2 anos? Sí. Despois estuve cos anteriores jefes, vale. Botei 5 anos, e bueno, ben, justame estar ca xente. Somos de peixe. Sí. Somos de carne, pero somos de peixe. Bueno, que temos por aí hoxe? Que hai así? Porque isto é moi variado, isto según vai vindo, non? Sí, é un pouco... Temos algo de marisco, temos xureliño da ría, temos
rodaballo salvaje, calamares, todo, hai variedad. Con motivo do Nadal, penso que, claro, temos que se a Noiteboa, que se o Nadal, eses días que hai por aí que non son, pero que son, ao final, días de lecer, reis. Que poñemos en riba da mesa en cuestión de peixes? Pois hai moitísimo, mira, temos rape, pídennos rodaballos, marisco, lógicamente. Home, o marisco. Bueno, hai xente que non. Non? Non, hai xente que só lo peixe. Hai xente rarita que non lle gusta o marisco? Bueno, pois nada, o marisco. Con respecto a isto dos prezos, bueno, se presube, non sube, a falta de produto que fai que suba. Como está este ano o Nadal en cuestión de precios e de cantidade e de variedade? Subeu moito. Subeu? Moito, sí, moito. Claro, pola falta moito de produto, porque claro, estamos vendo que hai situación límite con algún produto, sí. De feito, nos hai mercancía que non podemos, que non tuvemos porque, claro, estamos nese punto. Sí, hai algunhas veces non temos, non sei, que non de cara ao Nadal, pero un normal do día a día, no día a día, sí. O mellor non hai hoxe porque escaseza. Claro. Depende. Bueno, como a situación do mercado? Porque ben é certo que falábamos cos representantes políticos que son conscientes de que fai falta unha remodelación. Sí. E vos que estades dentro, e vos que recibides os visitantes, e nós que estivemos dentro, podemos dar boa fe de que estamos todos desexando que comece esa reforma necesaria nun primeiro treito coa oficina de turismo, que pode tamén ser un reclamo para que a xente que nos visita o camiño de Santiago pois teñan o carón, produto de calidade e de proximidade que poidan disfrutar, pero día a día necesita, non? Moitísimo. Aproveita a reivindicación. Sí, con moita urgencia, moita urgencia, que hai que mirar aí un poquinho pola plaza. A verdad que é un edificio moi bonito, pero debíase de arreglar bastante. Porque non moitos concellos teñen un mercado destas características. Non moitas vilas. Podería nomear un sinfín de vilas da contorna de Santiago de Compostela que non contan cun mercado, e máis, o Concello de Ames que tenta ter un mercado, e algúns que tentan, pero xa co temos hai que cuidalo. As necesidades que son de infraestructuras, Sí, hai que... Porque aposta en valor, ninguén dúbida de que hai un produto de calidade, de que estades aí ofrecendo o mellor do mellor, o mellor prezo que se pode, pero é unha cuestión de infraestructura. Sí, fai falta todo. Por dentro hai que remodelar todo. Hai que volver a... Hai moitos postos pechados? Sí, moitísimo. Dá pena, Cantos ten? Ti sabías decirme o nome de postos? máis menos, tampouco... Está votando... Sobre... Ponlle 10, 12. 10, 12. Sí, E pechados? Pechados moitísimos. Sí. Bueno, o domingo suma. Ese mercado dominical dos domingos, notades que suma, non... Sí, hai ventas tamén os domingos, sí. Pero un día que non, con respecto a outro tipo de negocios que poden notar algún máis de incremento, vos é máis o día a día, non? Eu máis, nos na pescadería máis o día a día. O martes é un día de moitísima venta, o martes pero bueno, despois depende. Pero bueno, domingo, pa nós non. O martes é o día de máis venda? Sí, pa nós sí. Para o pescado, pescadería, sí. E por qué? Pois non sei, sí. Será que pasan o fin de semana sin peixe, sí. Bueno, sempre se dedicaron o luns, non é bo día, outro tal, ao final o martes. O martes cando confiamos en mercar. Sí. Bueno, como estás vivindo o Nadal en Padrón? Contame un pouco, porque o motivo é que empezan a chamarlle isto Vigo Pequeno, de que aposta polo Nadal, de que os bonos Padrón, e de que se intenta neste período do ano, que é fundamental, pois intentar que o comercio, que o mercado, pois teña un pouco máis de vida. Estáse notando, esa liña? Sí, todo. A verdad que o pueblo está moi ben adornado, chama pola xente. Sí. Que bonito. Vemos excursións, vemos nos salir, sí. Bueno, ben. Está ben.
Bueno, pois o peixe que abandonou Mónica uns minutos, aínda que estaba botando unha ollada, porque temos o mercado xusto aí a un tiro de pedra. Mónica Esperón, Pescadería Mónica, esas persoas que fan un pouco que a vida en Padrón sexa moito máis fermosa, porque vamos a por un produto de calidade, non leves isto, leva isto, que dades consellos. Sí, a verdade que sí. E que ao final levamos un produto de calidade e xa nos coñeces, xa sabes o que un quere, outro non quere. De feito, si nos encargan, xa nos dependendo da persona, xa isto para tal... Isto non lle poñas que non... Eso é así. Isto é bonito. Pois o mercado de abastos, que tamén conforma un entramado importante no día a día de Padrón. Comercio en si mesmo, o ocio, a cultura, o mercado dos domingos, pero o mercado de abastos hai que coidalo. Esta é unha reivindicación que todo o mundo dá por feito de que sí, pero a burocracia tan lenta e tan absurda ás veces, sí, que sabendo que hai un problema e podendo solucionarlo, ao final, pois os cartos aparecerán, pero ten que ser con moita ausencia, a reforma do mercado de abastos por unha cuestión de salubridade, por unha cuestión de saúde, porque estar aí dentro con ese edificio medio que se cae, en fin, son moitos os motivos para emprender esa mellora xa con urxencia, que dou boa fe de que o están tentando. Mónica, graciñas, bon Nadal. A vos, bon Nadal, e animo a xente que veña a comprar a Plaza de Abastos. Que podemos levar hoxe rápido así, veña? Rodaballo, veña. E unhas cigalas. Rodaballo e cigalas, que xa ten Mónica preparadas. Gracias, Mónica. Graciñas. Estamos co programa especial dentro do Concello de Padrón, pero tivemos que buscar refuxio. Afortunadamente hai establecementos colaboradores, hostelería moi rica. A verdade é que buscamos a máis próxima. Podemos seguir facendo este programa especial que comezábamos na rúa, pero que unha chuvia débil, pero molesta, pois impediu que seguésemos nas rúas de Padrón. E bueno, pois nos adentramos na súa hostelería, que xunto co comercio están sendo moi protagonistas, sempre o son, durante toda a época do ano en Padrón, máis nestas datas do Nadal e máis cos bonos Padrón, do que todo o mundo nos está a falar moi ben, xunto coa programación que diseñou o Concello de Padrón. Imos falar, xa o están vendo tamén nas nosas redes sociais, co alcalde de Padrón, Anxo Arca. Hoxe os micrófonos de Radio Líder visitan o Concello. Estamos moi a gusto, moi bo día, alcalde. Bueno, que chegou un pouco de chuvia. Sí, molesta para facer radio a pé de rúa, sí, pero bueno. Non estaba previsto, creo que ningún de nos contaba con ela. Facía un pouco de frío, pero bueno, pues tamén podemos disfrutar da hostalería padronesa, que se está a esforzar un montón para que este Nadal pues sexa un Nadal cálido e que todos podamos estar a gusto. Estamos disfrutando pois dun final de ano, un final de ciclo, onde entramos en modo de Nadal, en modo de solidaridade, de apostar polo comercio, dunha decoración moi que aposta precisamente por un reclamo de que os veciños e veciñas do comercio se sintan orgullosos de como Padrón se viste de Nadal, pero tamén para aqueles que recibimos ou que se reciben no Concello. Iluminaciones Santiaguesas, que é a empresa que se encarga da decoración, xa o fixo oficial, é o Vigo pequeno. Por tantos motivos, porque decía que Abel Caballero foi o que meteu un pouco a chispa de apostar polo Nadal como reclamo que va moito máis alá dunha simple decoración. Abel foi o que intentou meter un pouco esa competición sana entre concellos de ter un Nadal que aposte por unha decoración que sexa reclamo de moitas outras cousas. Sí, eso, dende logo, Vigo marcou, digamos, o inicio pois dese plantexamento. Evidentemente cada un, digamos, que xoga na súa liga. Nós somos un pobo pequeno cun casco histórico fermoso e, por tanto, creo que o plantexamento tanto de Iluminaciones Santiaguesas, que nesta ocasión se encarga de iluminación, como dende o Concello, pois seleccionar, elexir, digamos, un tipo de iluminación que non sexa estridente, non, que potencie precisamente a beleza do noso casco histórico e, por tanto, pois temos unha luz cálida, temos uns elementos que, digamos, que cadran con este casco histórico, e eu creo que se pode ver que ten moito encanto. Non queremos tampouco sobreiluminar, non queremos pasarnos, pero sí ter un pobo fermoso por dúas cuestións fundamentais. Primeiro, para que os padroneses continúen tendo un gran orgullo do seu pobo, que poidan presumir do seu pobo. E segundo, para que teña un retorno económico pois na hostelería, no comercio, en fin, que teña un retorno económico aquí na nosa economía local. E eu creo que o estamos a conseguir.
isto xunto cos bonos padrón, que este ano se puxeron en marcha, digamos que vamos a aprender todos moito desta primeira experiencia, e o ano que ven, pois, se hai algún problema, se hai algo que se pode mellorar e tal, pois veremos como funciona. Eu creo que está indo bastante ben. Sí, estivemos falando con varios comerciantes que se foron sumando a este programa especial e todos aplauden a iniciativa, unha iniciativa que sería moito máis doada, así o entenden os propios comerciantes, e tamén o entendemos nós, despois de escoitar a concelleira Chus Campos e coñecer agora a súa opinión, si houvese unha asociación de comerciantes. Sí. Sería todo máis doado, todo máis factible e todo menos protocolario. Claro, date conta que nós dentro do Concello, agora mesmo para este tipo de iniciativas, pensámolas nós, pero claro, temos que ir, digamos, comercio por comercio, ou hosteleiro por hosteleiro preguntando, etc. Entón, ter unha asociación nos permite ter un único interlocutor que xa se encarga de falar cos seus asociados e, por tanto, sería todo como máis rápido de tratar, non? Así que pois, nós seguimos animando a hostelería, a restauración, ao comercio, a que formen unha asociación, que saiban entenderse e que así poidamos establecer pois estos este cauce de comunicación entre o Concello e eles mesmos, non? Para mellorar ese o propósito de todos, non? Vanse facer algún tipo de reunión de cara ao ano que ven para que xermine esta asociación complicada? Deben dar o primeiro paso eles, os comerciantes? Nos vamos tratando, hai algúns que efectivamente como a nós tamén ven que sería positivo, e eu creo que xa vai habendo algún perfil de algún comerciante que pode dar o paso e intentar formalo. Entón eu creo que de cara ao ano que ven si poderemos pois xa convocar, que se comuniquen eles, e despois eles teñen que decidir, que decir, nós podemos facer un acompañamento, pero despois evidentemente eles teñen que ter a súa independencia. E isto vai a facer que cando plantexemos iniciativas para o comercio, pois eles nos poidan aportar pois que datas son máis convenientes para un bono, se hai que facer unha ou dúas campañas, se realmente Nadal é onde máis necesitan o bono, ou se prefiren cubrir, digamos, ocos valeiros da temporada en outras épocas do ano. Bueno, claro, isto é algo que eles saben máis do seu sector, non? Nós, dentro do Concello, podemos facernos unha idea, pero o ideal sería que eles mesmos pudieran ter esa idea. O gallá avance. Bueno, falábamos no primeiro tramo da decoración do Nadal. Outro día Ángela Mosquera viña e gravaba un vídeo que se viralizou, teño que ir, que bonito está o meu pobo. Aqueles que son de aquí, presumindo do bonito que está o seu pobo, e aqueles que son de fora as gañas de velo en primeira persoa, non lles chega un vídeo, eso é bo, non? Claro, pero despois hai moito máis alá. A decoración é ese primeiro paso, despois está unha programación que ten que acompañar e que neste caso ven con moitas novidades. Exacto. Unha das grandes novidades son os bonos padrón, e a outra gran novidade é a pista de xeo, que por primeira vez a temos. Aprobou? Sí, vale, estive na inauguración. Hai vídeos? Intentei non facer o ridículo, non caín. Bueno, sí. Bueno, fíxese o que se puide, o disfruto moito tamén, porque, a ver, sobra coñecido que a mí me gusta moito Nadal tamén, non? Pero, bueno, estamos acostumbrados a nadais digamos, máis urbanos, máis de cidade, que é onde todo o mundo acude, e un pouco queremos romper con ese plantexamento e dicir, no, mira, somos un pobo pequeno, vamos a decir, pero temos un gran Nadal. E coas iniciativas que vamos implementando, eu creo que imos conseguindo, porque non é só bonos para consumir, non é só pista de xeo, senón que tamén temos unha amplia programación navideña deportiva, por exemplo, o torneo de chave, o torneo de xadrez, a Papa Noelada ciclista, a San Silvestre padronesa, quero dicir, que lle damos un enfoque 360. E logo, pois eso, Papa Noel está xa precisamente visitando os centros educativos, ¿no? Efectivamente. Estivemos no Colexio Rosalía de Castro, que, por certo, tiveron unha iniciativa ben fermosa cunha colecta de alimentos precisamente para que servicios sociais dispoña deles e poida axudar as persoas que máis o necesitan. É dicir, a sociedade padrón está implicada no Nadal e vai máis alá que unhas luces bonitas ou que unha pista de xeo. E isto é o que se busca, facer comunidade, ter unha oportunidade económica tamén, e que todos nos poidamos sentir moi orgullosos, se cabe, do noso povo. Falaremos polo miúdo coa concelleira de Turismo, Comercio, con Chus Campos, nuns minutos desa programación, pero tamén, xa que estamos rematando o ano, non sei se o alcalde fai un balance, non sei que nota se ponga un mesmo do que poido facer, porque moitas veces o desexo é maior do que realmente a burocracia e o papeleo e as institucións locais teñen por diante, que é unha burocracia bastante lenta.
Que balance fai deste ano? A ver, para mí o balance é positivo. Certo que creo que calquera alcalde, calquera alcaldesa as que lle preguntes, pois che dirá que todos temos a impresión de que imos máis lentos do que nos gustaría, certo. Pero eu tamén vexo que se fan moitas cousas. Estivemos mellorando toda a nosa rede de camiños, fixemos moitas intervencións, moitos proxectos nesa materia. Temos agora, bueno, se vos vides de Santiago, vedes que a Azucreira está precisamente tamén facendo esa obra, esa mellora do entorno que vai a deixar un punto moi significativo. Estaban traballando, pola mañá. Sí. Xa yo digo. Vedes que xa se poden ver as sendas, sí. Que ten unha mellora, digamos, a parte natural, non? Entón, iso é algo moi visible e que ademais está nun lugar moi sensible, non? Aquí a carón da pista de xeo e do centro de saúde tamén hai unha intervención. É dicir, eu creo que toda a ciudadanía padronesa ve que agora mesmo este pobo vai a mellor. E iso é que buscamos, recuperar Padrón, poñer este pobo a andar e antes que conseguir, imagínate, normalmente cando un chega a política ven con moitas ganas e quere sempre grandes proxectos, grandes infraestructuras, pero para nós o prioritario agora mesmo era que o que xa temos este nunhas boas condicións. E aí, pois o ano pasado afrontamos, por exemplo, melloras nos centros educativos e tamén nos pabellóns polideportivos, instalacións deportivas, etc. Pois este ano nos centramos un pouco máis no viario, en zonas verdes e bueno, pois este é o plan de traballo. Non paramos, quer dizer, sempre hai 4 ou 5 intervencións en marcha de forma simultánea. Deberes e asuntos pendentes, mercado de abastos entre eles? Mercado de abastos, escola infantil, que como sabedes quedou deserta a primeira licitación que fixemos, agora vai a salir a segunda, quer decir, a mí aquí a este respecto sí que me resulta un pouco gracioso, quero decir, un pouco triste, a postura do Partido Popular, porque son os causantes precisamente de que a escola infantil necesite unha reforma e agora son os que máis prisa teñen, quer decir, a ver, vamos a ser un pouquiño serios con isto, non? Claro que todos temos, quero pensar que todos queremos ter a mellor escola infantil municipal, pero non hai que esquecerse de quen é a responsabilidade de que este así e quen está intentando solucionalo. Que tería que nos gustaría que fose máis rápido, dende logo que sí, pero logo, pois se che queda deserta unha licitación, bueno, pois hai que volver a sacala canto antes, etc. Non? E iso é que imos a facer. Alguna outra necesidade que sexa de ver ou que se este traballando, pero que, bueno, que necesite o seu tempo de desarrollo igual o 2026 para ser unha realidade, ou incluso máis? Pois, sí, vamos a ver, para nós, xa sabes que o ano pasado obtivemos a Q de calidade e a de sostenibilidade da Oficina de Turismo e agora mesmo está dentro da biblioteca. Eu creo que Padrón merece unha oficina de turismo, digamos, en condicións que teña un espacio máis destacado. O plantexamento turístico está avanzando moito, pero de momento non ten as instalacións máis adecuadas. Eu creo que iso é algo que temos que sería o inicio dunha reforma máis ambiciosa do mercado, porque iría nunha parte do mercado actual. Exacto. Entón, estamos a todo, non? E o viario municipal está moi tocado, necesita aínda máis inversión. Eu creo que fixemos este ano, pois, quizáis 6, 7 intervencións para melloralo, pero bueno, vamos a seguir traballando aí. Eu son consciente de que Padrón aínda ten moitos retos e moitas necesidades por diante. Desde logo que sí, vamos paso a paso, pero insisto, creo que toda a ciudadanía padronesa pode ver que este goberno traballa e que hai unha diferencia abismal do que viñemos antes de 2023. Alcalde, moitas veces o intes que teñamos en outros puntos da nosa contorna, escoita Padrón, e o primeiro que se lleve pois, é o mercado dominical, un mercado que está moi vivo, do coxe falamos, para ben, que o primeiro reclamo de imos ao mercado e ao final pois, repercute en volver un día, en comer aquí, en darse unha volta polo pobo, en mercar un algo, poderemos seguir vendo o mercado e poderemos aparcar con normalidade, como se ven facendo todo agora, buscando sitio. Sí, claro que sí, non hai fincas que cumplen unha función, quero dicir, se hai que buscarlle algún outro encaixe desde o punto de vista legal, pois se fará tamén, pero eu creo que todo o mundo ten claro que Padrón necesita dese apoio, sobre todo os domingos ou sobre todo en Semana Santa, non? Entón, pois, como sabes, un particular interpuxo unha denuncia sobre creo que máis de 40 referencias catastrais, eso se revisará, efectivamente, e se cumplirá coa normativa. Se lle dará un encaixe que se necesite para que Padrón poida continuar asumindo pois esa carga de vehículos sen máis necesidade.
Hai cifra de visitantes así de media un domingo tedes datas no concello, cifras no concello? Non temos cifras precisas, pero bueno, algo significativo é o número de autobuses que temos, non? Hai veces que temos máis de 30 autobuses aquí en Padrón. Se sae un bo día, dependendo das datas, é dicir, autobuses, digamos, que deixan a xente aquí e despois se estacionan noutro lugar. Hai moitas máis particulares, máis veciños, máis o que pasaba por aquí. Hai tour operadoras, hai excursións organizadas que inclúen o mercado de Padrón. Por exemplo, pois a noite van unha excursión que vai a ver as luces de Vigo, non? Pois, se é en domingo, van a mañán aquí en Padrón e despois continúan a Vigo. E iso sabemos que as luces de Vigo irradian moito, porque temos o noso sector hoteleiro que está funcionando. Cuidado, alcalde. En Santiago de Compostela, outro día, o presidente da Unión Hotelera de Compostela dicía que Santiago de Compostela se está convertindo en cidade dormitorio turística de Vigo, que moitas das reservas é porque van ver as luces de Vigo. Cuidado con isto. A explosión que ten o Nadal en Vigo. Está claro que sí. E que repercute, como ben apunta, ese contacto directo de beneficio mutuo de Padrón das luces e as luces do mercado de Padrón. Se teñen que facer noite en Santiago, teñen que facer noite aquí en Padrón, pois obviamente van a aproveitar para ver Santiago, para ver Padrón. Eso nos beneficia a todos tamén, non? Entón creo que hai que recoñecer pois que o éxito de Vigo redunda máis alá, moito máis alá do seu espazo municipal. Teño unha pregunta máis amable e outra menos. A amable, como pasa o Nadal o alcalde de Padrón? Pois traballando, a verdade, é unha pregunta fácil de contestar, sí. A ver, traballando. Esas datas de Noiteboa, Nadal e fin de ano, vostede de sair, de troula, fin de ano, ou queda na casa? Eu creo que xa saín todo o que tiña que sair durante a miña época universitaria e agora mesmo valoro... Porque vai haber cita aquí festivas e se quere sair aquí en... Dende logo que sí. Eso. Dende logo que sí. En Padrón hai oferta para todo. Durante, vamos, en calquer día, penso eu. Pero, bueno, eu estou nunha etapa da miña vida que o pouco tempo libre que teño casi prefiro estar nun ambiente máis relaxado, non? Entón, me gusta ir ao cine, me gusta ler, pero, bueno, tamén pois ter un pouco de espazo para a familia, a que casi non vexo, por certo, ainda que estamos moi cercanos, pois un pouco, que digo, o meu Nadal é bastante normal, bastante convencional. Un agasallo que lembre dos Reis Magos? Se te dixen o ano pasado, creo que era o cocodrilo sacamuelas, pero, bueno, vou dicir tamén isto, non? Que me lembro de o cocodrilo sacamuelas, que é ese xogo que se daba aí un botonciño e saía o cocodrilo e iba comendo bolas e demais. Sí, eu recordo o susto que me meteu. Que todo o mundo se moteu, o seu, Pero bueno, este ano creo que vou dicir, a mí me gusta moito videoxogos e eu xogo habitualmente a Play 5. Segue xogando? Sí, claro. O final da xornada, eu creo que... Si, non estou moi Un pouco cansado. de relax aí, un pouco. Sí, que xogos? Pois agora mesmo que estamos xogando é Battlefield 6. Eu, como non teño nin idea, debe estar de moda, pero se leva 6 edicións, pois será un videoxogo. É un shooter que, bueno, pues descargas un pouco de adrenalina e tal. Vou a ver se cola e lle pido aos Reis a Switch 2. Bueno, aí o deixo, porque se alguén quer ter un detalle, o alcalde, pois... hai petición aos Reis Magos. A Switch 2, a 2. Vale. Todos temos peticións aos Reis Magos, quer decir, eu non podo ser menos. Vale, unha videoconsola. Sí, vale. E entón, pois, quer dizer, outros dos regalos que a mí me marcou moito foi a Game Boy. Game Boy, todas elas, pero a primeira, por suposto, non sei se foi a Game Boy original ou se foi a Game Boy Color xa por idade, pero bueno, eran tempos e moitas horas aí xogando Pokémon, en fin. Unha xeración de alcaldes, de rexidores, pois que teñen unha idade relativamente nova e que teñen pois ese tipo de afeccións que seguramente se preguntásemos a alcaldes máis lonxevos, pois querían outras que non que están lonxe dos videoxogos. E teño que facer xa antes de continuar xa pois coa recta final desta entrevista. Vostede pertence ao Partido Socialista, vostede é socialista. Teño que nomealo porque o seu partido está pasando por horas complicadas, tanto se mira no conxunto estatal como no conxunto agora dun tempo a esta parte tamén aquí en Galicia, cunha figura de Besteiro cuestionada, con denuncias graves, importantes, un mecanismo que ten o propio Partido Socialista que prima o anonimato das persoas que denuncian. Bueno, non quero facer unha síntesis moi longa porque penso que todo o mundo está ao tanto. Que evaluación fai vostede, como se sinte vostede
vai disfrutar do Nadal igualmente, con algo maior de preocupación? Creo que é inevitable sentir preocupación. É dicir, eu certamente, a ver, eu son historiador e arqueólogo, entón eu necesito, todos os historiadores necesitamos para facer valoracións unha distancia, non? Como certo tempo para reflexionar e ver con un pouco de perspectiva o que acontece. Por tanto, eu non intento non facer valoracións rápidas porque moitas veces nin sequera coñeces todos os datos, non? Dende logo a mí me preocupa que continúen existindo pois certas tendencias por parte de homes e homes que exercemos poder que parece que non sabemos aínda como temos que facelo ou como temos que relacionarnos coas mulleres, non? Eu, claro, me entristece porque estamos en 2025, parece que son formas de actuar que deberían de estar xa hai moito tempo superadas, pero vese que non. Entón, pois, dende logo o meu apoio, o meu respeto a todas as presuntas víctimas e dende logo, pois, tamén pois, dar un espazo precisamente para que están en postos de responsabilidade dentro dos órganos do partido poidan actuar da mellor maneira. O que eu podo decir é que creo que non hai ninguén na dirección do Partido Socialista que actúe de mala fe, que poden ter cometido erros a mellor na capacidade de reacción ou unha forma de comunicar, pois pode ser que a mellor hai que, cando isto se estabilice un pouco máis, revisar como se abordou a situación e intentar mellorar, pois tamén, pero eu creo que habería que facer, digamos, estas reflexións con un pouco máis de calma e non estar saindo todos a palestra, digamos, con moita dureza, porque fai falta un pouquiño de perspectiva para analizar ben as cousas. Corríxame se me equivoco, houbo comunicación interna con cartas do propio secretario xeral dos socialistas galegos á militancia, aos alcaldes, aos cargos, sí. Houbo varios manifestos. Claro, estamos nunha situación que parece ser que non está xudicializada, polo menos nos casos de Galicia son denuncias que se fixeron, algunha pasou polo xulgado, houbo denuncias que se din que son falsas, eses alcaldes ou persoas que xudicializaron todo isto, non debería estar xudicializado máis que denuncias que forman parte dun réxime dun partido, non? Claro, eu ata onde eu sei non existe causa de momento. De momento non. Creo. É certo que nos últimos días pasou moitísimo volumen de información, moito, a verdad que sí. E eu tampouco tive posibilidade de facer un seguimento ao minuto, non? Pero creo que sí sería interesante que estas cuestións se judicializaran, porque eso vai a dar moitas máis garantías, non? Garantías para, digamos, para quen acusa e para quen ten que defenderse e, sobre todo, para esclarecer a verdade do que poidera pasar, non? Que creo que é o máis importante, porque date conta, sí, por protocolo do partido, pois casi o máximo que podemos facer é expulsar alguén do partido, vale, pero nin sequera o partido pode forzar que alguén deixe a súa acta, e un xulgado pois ten, si realmente obrigado a decir a verdade, unha serie de parámetros. Claro, e despois, dependendo da gravidade dos feitos, pois pode incluso incapacitar a alguén, condenalo a pagar unha multa ou incluso pois penas máis graves, non? Entón eu creo que o máis garantista sería que houvese causa xudicial, máis garantista para todos, non? Pero, en fin, creo que eso, temos que ter un pouco de mesura e non intentar estar no combate inmediato, porque a veces para facer boas valoracións é necesario ter un pouquiño de espacio de tempo para poder verlo con claridade. Pois unha das últimas cuestións que estábamos falando precisamente co alcalde era para en fin, que me están pasando por aquí un comunicado, hai outro comunicado precisamente sobre estudiar accións legais contra 4 do secretario do PSDG, non? Do secretario xeral, teño que 4 a cadena, código 10 que foi o programa que sacou, e que hoxe tamén, non? Ten outra cita, pois acaban de dicirme que eso, un comunicado do PSDG que van a estudiar accións legais contra 4. Bueno, noticia última hora que aínda non lín ese comunicado. Bueno, se o considera a dirección, quero dizer, eu de entrada teño que darlle un voto de confianza á dirección do partido. Despois xa valoraremos, bueno, xa, como che digo, non, con un pouco máis de distancia, xa se valorará se se actuou ben, se se actuou en tempos, que se pode mellorar, etc. Pero, bueno,
non vou a valorar isto que les agora porque eu aínda non. Perfecto, bueno, unha nova que trasladamos os nosos seguidores e os nosos ointes. Bo Nadal, Anxo Arca, alcalde do Concello de Padrón, 2026, que va a ser unha... empezará pois, con un pouco de footing e rematará sendo unha maratón profunda de cara ás eleccións, de cara ás furnas sendo ano 2027. Bueno, pois aquí estamos, facendo este programa en directo, o que podemos facer en directo. Agora estamos no treito final, pois facendo estas entrevistas a cuberto, porque estaba chovendo mínimamente en Santiago, e máis, en Santiago, non sei, pero en Padrón sí, falando co alcalde, o que desexamos un bo ano, graciñas como sempre, por esa por esa cordialidade que ten con este medio de comunicación. Cada vez que os reclamamos, ven e vai comunicando a través de Radio Lei de Santiago o traballo que se vai realizando aquí puntualmente. Grazas, alcalde. Pois eu moi agradecido e espero que todo o mundo poida desfrutar do Nadal de Padrón. Seguimos adiante. Últimas entrevistas. Pois hemos concluír este tempo de entrevistas que comenzábamos na rúa. Bueno, pois metémonos na hostelería de Padrón, hostelería, por certo, moi viva, con moito ambiente, o igual co comercio, falamos con distintos responsables, falamos co mercado de abastos, e agora pois estamos falando neste turno, hai escasos minutos, busquen nas nosas redes sociais, na nosa canle de YouTube, co alcalde Anxo Arca, de distintos aspectos que teñen que ver con Nadal e tamén un pouco pois co balance que se fai deste ano 2025, e agora queremos coñecer con maior detalle, aínda que xa nomeamos unha iluminación que non fai falta nomeala porque se ve, tamén con unha pista de xeo que está sendo un reclamo importantísimo para as familias, que fan que moita xente veña a Padrón. Bueno, pois imos falar de todo coa concelleira de Turismo, Comercio e outras moitas áreas deste concello. Chus Campos, moi boas. Moi boas, que tal? Vivindo Nadal, choveu un ananquiño, e dixemos, desmontamos todo e buscamos un pouco de enxoito. Bueno, todo listo, algunhas das moitas cousas xa aconteceron, pero seguimos inmersos no Nadal e, como dicía, con novidades, entre elas a pista de xeo que está funcionando. Sí, realmente o que aconteceu foi o encendido de luces e a posta en funcionamento desta pista de xeo. Non sei se nas entrevistas anteriores se Anxo dou algún dato sobre a pista. Non, dixo que estaba funcionando moi ben e que é un reclamo do que se siente orgulloso. Unha pista de xeo de 240 metros cuadrados de xeo natural. A única... Dixo que aprobou e que non caeu. Sí, bueno, probámosla todos, pero bueno, uns máis que outros. Nada, 240 metros cuadrados. Sí, vai a estar aberta durante un mes. É a única pista en un concello de menos de 10.000 habitantes en Galicia. Bueno, somos o único concello pequeno que ten unha pista de xeo na verdade. Estamos moi contentos, a verdade. Unha novidade é que nos sigue poñendo que aquí xa, bueno, isto de Vigo pequeno, decir que o Vigo pequeno é decir que se aposta por este período do ano en darlle un revulsivo maior se cabe, como que os veciños e veciñas se sintan a gusto coa decoración do seu pobo, coa programación do seu pobo, pero tamén reclamo de xente que poda visitar das contornas de diferentes puntos de Galicia, como así está acontecendo xa. O ano pasado xa foi ese primeiro paso e este ano aínda máis. Aínda máis. Con esta pista de xeo, obviamente, atraes un público familiar, que é tamén o que nos interesa. Iso, ao final, repercute no pobo, no comercio, na hostelería e en todos os negocios que temos a ver. Que máis programación hai? Porque a pista de xeo é un reclamo importante, pero temos tamén unha programación bastante intensa. Sí, temos unha programación deportiva, intensa, cultural, de ocio. Efectivamente, temos varias actividades enfocadas aos rapaces, aos nenos e nenas máis pequenos. Hoxe, concretamente, mañán, Papá Noel vai a visitar os coles do pobo, os dous colexios grandes, o Rosalía e o Flavia, e os coles pequenos das parroquias, non? As unitarias. Onde tamén chega a decoración, por certo. E tamén a guardería, sí. Hoxe, de feito, tamén vai a ir isto añadímolo sobre a marcha, ao centro de día, vai a visitar aos 12 maiores que estarán esta mañán pois no centro de día. Visita importante, a darlle unha alegría ali aos nosos maiores. Moi ben. Papá Noel que anda de troula xa por aquí, por Padrón. Sí, está a tope xa traballando. Bueno, temos eso, o Papá Noel, temos a recepción de Papá Noel tamén, o día 23, aquí xusto onde estaba desgravando. Onde estábamos facendo radio, na casa de Papá Noel, aí estará atendendo aos máis pequenos. Exactamente.
E logo temos unha festa infantil o día 30 no pabellón dos Outos, tamén con varias cousas moi divertidas e bueno, a ver que tal sale todo. E logo a cabalgata, que é como o plato forte, é o colofón do Nadal, non? Que tamén xa está todo listo, temos xa as carrozas fai máis dun mes xa guardadiñas, baixo o recaudo. Bueno, isto se vai nos nenos, non sei. No, pero está aí... As horas están no colexio. Están no colexio. Vale. Está preparando todo. Está todo listo. Vale. Listo E depois a chegada dos Reis Magos. Chegada dos Reis Magos. Que terán todo listo xa en Padrón para que se metan en faena. Eso está todo preparado para eles. Perfecto. E logo temos varias actividades deportivas, bueno, a parte da pista de xeo, que é un pouco a estrela deste ano, feita por varias asociacións, como o torneo de chave, a gala do club de patinaxe, o torneo de xadrez, vale? E logo, organizadas polo Concello, temos a carreira, bueno, a panoelada ciclista, que está a xente moi animada, comprando disfraces, luces para as bicicletas, bueno, creo que vai ser espectacular a cousa. Dende aquí animo a que se anoten, hai un código QR onde se poden anotar. Vale. Debe de haber máis de 60 personas anotadas agora mesmo. E logo temos a San Silvestre tamén. Claro, tamén comezou o prazo para anotarse onte, hoxe. Sí, que ten moitísima aceptación normalmente tamén a San Silvestre. Vale, e logo, bueno, que máis me queda? Bueno, tema cultural, un montón de cousas. Se nos poñemos a inicialas todas, corales, Papá Noel e Rapeiro, que tamén ten unha vertente solidaria, podense entregar aí alimentos e xoguetes para Cáritas. E bueno, non sei, que máis? Bueno, que boten unha allá a página web do Concello de Padrón, porque está todo detallado para disfrutar deste período. Irase promocionando por días tamén, cada cousa por separado, para que a xente se vai enterando e se poida unir. Vale. A todo isto que tamén o falamos durante prácticamente dende que arrancou o programa especial, e que tamén o falamos co alcalde e cos comerciantes, é a importancia de neste período sen asociación de comerciantes, que procede tamén a vota en falta, e parece ser que pode haberse no 2026 alguén que lidere ese perípolo inicial de xestión, pero os bonos Padrón, que están botando unha man e que están funcionando moito, que parece que quedou claro, unha primeira edición de que se esgotou todo moi rápido, de que foi un éxito. Supoño que agardado, pero que foi moito máis salado agardado. Sí, agardado, pero como é unha primeira edición, como claro, te ben dís, un vai continuo. Tes moitas dúbidas, non? Entonces, esta primeira edición foi en modo presencial, o sea, un bono físico. Sí. Podes estudiar en próximas edicións facer un QR ou un bono virtual, como fai a Xunta, sí, de descargarse, claro. Habrá que mirar se poden meter máis cantidade de bonos tamén. Bueno, porque foron 300. Non, 2.000. 2.000, bueno, sí. 2.000 bonos. Sí, 300 foron o primeiro día, nas primeiras horas, a fila que se montou alá. Sí, exacto. 2.000, efectivamente. Entonces, todo isto é un proxecto aberto, non? É un bono aberto, entonces iremos modificando según as necesidades e según vexamos que se pode mellorar. Este foi o primeiro na época do Nadal. Poderías estudar tamén desestacionalizar o do Nadal e buscar o gallá cunha asociación para coñecer que punto do ano sería tamén convinte facelo, pero poderías repetir. Efectivamente, pois sí, como ti ben dís, a creación dunha asociación de empresarios viríanos de maravilla, porque tamén nos informarían eles das súas carencias, das épocas que teñen máis necesidade de ventas, e deste xeito pois amoldaríamos pois todas estas campañas a eles, non? Que son realmente quen se van a beneficiar. De momento non hai, pero os bonos Padrón sí que saíron adiante con esa visión que ten o Concello de Padrón, este grupo de potenciar o comercio. Unhas datas xa de por sí, pois onde soemos mercar máis, pero que nos lembran de que existe un comercio local, un comercio aquí, que temos de todo. Hoxe falamos de xogueterías, falamos de hostelería, falamos de salón de belleza, que ven xente de Pontevedra, que ven xente de Santiago como reclamo, porque teñen unha oferta que va moito máis alá do que se espera nunha cidade ou nun pobo destas características. E depois está tamén este balance de ano, que sabemos que esta ruta do Camiño de Santiago está collendo moita forza, e todo este reclamo durante todo o ano máis alá do Nadal, actividades varias, cultural, social. Temos cifras, temos datos de como foi este ano, concelleira, en base ás visitas? A nivel turístico, sí.
Sí. A nivel turístico temos datos, traigo aquí unha chuletiña porque senón non me acordaba de todo. Atendemos na oficina de turismo a máis de 36.000 persoas. Eso quere dicir que pasaron por Padrón máis de 200.000 persoas. Vale. Dos que atendemos na oficina, o 52% son peregrinos, o restante non. Son visitantes que veñen a Padrón non facendo o Camiño de Santiago. O sea, mitad de peregrinos que se dá por feito de que evidentemente atraviesan, quedan, comparten, pero a outra mitade xente que ven ese proceso a Padrón por distintos motivos. Por distintos motivos, que hai moitos, como sabes, en Padrón, a nivel cultural, natural, temos de todo, non? 32% estranxeiros, 68% nacionais. E logo sí que se expediron 15.000 pedronías, sabes, o noso diploma do Camiño de Santiago. Sí. E bueno, aquí non temos realmente temporada baixa. Temos temporada alta, de marzo a outubro, e logo temporada media, pero temporada baixa non, nunca paran de vir. Peregrinos, por exemplo, nunca paran de vir. Vale. O que sí que notamos un aumento da afluencia de asiáticos. Parece que as portas de Asia se están abrindo para nós, porque antes non vías asiáticos en Padrón, nestas zonas e tal, e agora sí que ves moito asiático. É verdad que nos estamos mandando folletos, información a todas as feiras de Asia e de todas as partes, non? Pero os asiáticos sí que están decidíndose por moito por vir hasta aquí. Pois ven con datos interesantes, e con datos, cuidado, 200.000 persoas que pasan por Padrón ao longo do ano fagan cifras de que unha cifra bastante importante, sobre todo o tema dos asiáticos, que ben é certo que estaba apuntando de que sí que hai unha promoción exterior como un mercado que... Sí, que está sin explorar aínda, que ainda claro, pode sorprender. Pode haber algo máis? Pode haber sinerxias que se vayan engadindo ao longo do tempo, incluso, non sei se presencial na algunha feira importante asiática, ou de momento... Estamos tanteando o tema, ¿sí? Pero bueno, pode ser posible, sí. Como se está en Fitur, que seguramente se está en Fitur, o sea, saca o tema no mes de xaneiro, a feira máis importante, unha das máis importantes do mundo, máis importante de España, que a Feira Internacional de Turismo, que se vai celebrar na penúltima semana de xaneiro en Madrid, onde hai que estar e onde moitos poden dubidar da efectividade que ten e demais, pero hai que estar. Hai que estar, realmente aí está todo o mundo, están todos os concellos, están todas as administracións. É o mapa mundi, sí. En 12 pabillóns. Sí, aí faz moitos contactos, de feito, ano pasado sacamos moitísimas cousas relativas ao turismo. Fixeste nos traballar, Ángela Maisena. Sí, nos traballamos tamén, a verdade. Tamén, por eso, esa simbiose. Estaremos en Madrid, na penúltima semana de xaneiro, recollendo o premio de Povos Máxicos de Galicia, que ganou o Padrón, cos votos de moitísima xente. É verdade, E bueno, revalidamos tamén a QEAS a nivel turístico, que iso é tamén moi importante, non? E bueno, así traballando nese sentido. Sabes que este ano tamén temos unha nova ruta de sendeirismo que fai pouco inauguramos. A primeira ruta que está, bueno, realmente que é oficializada pola Federación de Montañismo de Galicia. Vale. É a Ruta das Pesqueiras, que tamén vamos a potenciar. Que ten unha dificultade completa, si ten algún tramo dificultoso, si ten algún tramo difícil. Bueno. Pero sí que vamos a aproveitarnos dela tamén algunha das actividades da Lamprea, das xornadas da Lamprea, que falaremos deso en Fitur. Fitur, claro, sí. Febreiro, non? Arranca un pouco a tempada oficial. Sí. As primeiras. E bueno, aí estamos traballando en moitos ámbitos e de moitas maneiras diferentes. Bueno, pois presenza xa confirmadísima de Padrón en Fitur, posibilidade de que o Concello de Padrón, non sei se de forma presencial poda estar nalgúnha outra feira polo mundo adiante, sobre todo aproveitando ese tirón que ten o asiático, non? Aproveitando que o Camiño de Santiago atravesa Padrón, pero buscar algo máis de sinerxia, esa posibilidade aberta, con irmanamentos, con Arjonilla e demais, que tamén están dando os seus frutos. Moita xente que ven, algúns de Padrón que van, que de eso se trata. Sí. Arjonilla ademais tamén entrou na rede de pueblos mágicos. Teremos ali reunións con eles, vamos a aproveitar que eles tamén estarán, e bueno, seguiremos traballando na mesma liña, porque desde logo xa entre as poboacións de Arjonilla noso xa se está creando unha sinerxia, se estánse creando digamos un irmanamento real, non só oficial.
Xa para ir rematando esta conversa con Chus Campos, ano 2025, estamos metidos na voráxine de coordinar todo, de que todo vaya ben no período de Nadal, collendo a batuta, de que non falle nada e demais. Esa é o preparar, pero durante está sucedendo tamén estar moi pendente. Que balance fai de todo que se fixo neste ano 2005 e que ten as súas áreas como líder, ¿no? Como estar un pouco pendente. Que son foron moitas as cousas. Se fai un balance positivo? Sí, fa un balance moi positivo. Realmente, dende o primeiro ano ao segundo e agora a este último ano, eu creo que sempre imos un pouquiño a máis, melloramos a calidade un pouco máis, sempre intentas traer cousas, bueno, nas miñas áreas é como un pouco innovar, non? Traer cousas novas, facer que a xente se sinta ben, que se sinta a gusto, que a festa e o ocio, claro, temos que atraer a xente. Entón, sempre imos un pouco máis alá, e iso creo que sí que o estamos conseguindo. 2026, xa preparando o entroido, xa preparando todo o que ven aí, a Pascua. Efectivamente, aí estamos. Hai novidades? Sempre hai novidades. Sí. Sí, sempre hai novidades. Bueno, claro, saímos do Nadal, isto é moi cíclico. E bueno, e xa na recta final, como falaba tamén co alcalde, usted é socialista e muller. Sí. E bueno, pois se está vivindo un período de varios comunicados. Hoxe acabamos de nomear algún de última hora desas accións judiciais do seu partido. Non leín o comunicado, teño o teletipo que nos manda a nosa compañera dos estudios centrais, que xa a compartíamos seguramente nas redes, de demandar a 4, en fin, non sei o contexto en sí mesmo, pero unha situación que o seu partido está vivindo complexa a nivel xeral, e non sei vostede a nivel particular, que quere dicir sobre todo o que está acontecendo. Eu como muller gostaríame pronunciarme nese sentido, decir, primeiro, rexeitar bueno, de pleno calquera atitude de acoso laboral, sexual ou como sea, non? Eso é unha atitude durísima hacia eso. E logo gostaríame, non sei, falar deste tema dentro do plano positivo, digamos. Están salindo presuntos acosadores, presuntas persoas que están facendo cousas que non se deben facer. O acoso sexual e laboral está presente en todos os ámbitos da sociedade. Non de repente no Partido Socialista só hai acosadores puteros, non. Vamos a ser realistas. Acosadores e puteros hainos en todos lados. Isto é transversal. Haino en todos os partidos. No Partido Socialista están saindo. Por unha parte, alégrome desto. Alégrome que saigan. Porque o que temos que facer é radicalos. Non facer unha campaña en contra dun partido porque realmente este facendo unha limpeza. Porque no partido sí que se está facendo limpeza. Aquí salen as cousas e falase delas, discútese, debátese, hai un debate interno, somos críticos con estas situacións, non as tapamos. Entón, iso é o que quero deixar eu un pouco claro, non? E non utilizar unha campaña mediática, como campaña mediática, un asunto así, porque non me parece xa ético, digamos. Logo, Pedro Sánchez non ten culpa de que haxa estes personaxes na estrutura do partido, porque Pedro Sánchez obviamente non sabía que esta xente estaba facendo estas cousas, vale? Non creo que sea de recibo facer unha campaña política desto, porque o PSOE formámolo miles e miles de persoas e miles de mulleres, vale? E o Partido Socialista non somos acosadores, nin violadores, nin nada. Hai xente que se aproveita da súa situación, vale, para bueno, facer este tipo de cousas. Esa xente o que hai que botala fora. E animo a todas as persoas e a todas as mulleres que se vexan nesta situación a que denuncien a situación que están vivindo e os votemos do noso partido. Agora, debería denunciarse judicialmente, porque estos son denuncias que se fan con un sistema que ten o PSDG, que claro, non o coñezo, que ten o partido, mellor dito, claro, que son denuncias anónimas de que en fin, que teñen toda a validez que teñen para ser avaladas por un partido político, pero non pola xustiza. Claro, dentro do partido temos un protocolo a seguir en caso de acoso, non? Pero o partido non é un xuiz. O partido non pode levar á cárcel a alguén directamente. A vítima ten que denunciar.
Iso é importantísimo. E se non denuncia, pois temos un problema, porque eu podo, dentro do meu partido, podo oír un rumor de que aquela persona está facendo algo, pero eu non podo ir acusando a ninguén con un rumor. Entendes? É un tema moi complexo. Claro, é que é un tema moi complicado. E tamén aqueles que se defenden, aqueles que non me vou, non dimito, eu non fixen nada, unha denuncia, por unha denuncia falsa. E que, claro, para eso está a xustiza, para sentirnos precisamente protegidos neste tipo de historias. As presuntas víctimas, os presuntos implicados neste tipo de historias. Unha ferramenta que haberá que revisar. Sí, claro. A ver, estas ferramentas de acoso, de protección, teñen que ser ferramentas abertas, teñen que ser ferramentas que están en continuo movimento e adaptándose. Obviamente, isto fai uns anos non existía. Imagínate o nivel de acoso que podría haber entonces, o o nivel de oscurantismo neste tema que podría haber, non? Entón, eu animo a todas as mulleres a que denuncien, tanto no PSOE, como no PP, como no BNG, como en calquera organización ou empresa. Todos sabemos que isto ocurre a nivel transversal en toda a sociedade. Non é algo que pase no PSOE, non nos engañemos. Non están todos os acosadores no PSOE, non. Hai moitísimos máis. Vale, entonces todas as mulleres que denuncien e deixemos de usar isto como unha arma política, porque non o é. O Partido Socialista ten 140 anos de historia e sempre foi abandeirado dos dereitos da muller e seguirá o sendo. Pois esta é a conversa. Temos que falar diso, a disfrutar do Nadal en Padrón, un Nadal que se viste de Nadal, precisamente. Aquí felicitan o Nadal, e non estrelas. Aquí felicitan o Nadal e visten o Concello de Nadal para que os veciños e veciñas se sintan orgullosos, e tamén para todos aqueles visitantes da nosa contorna a diferentes puntos de Galicia que están desexando vir a chegarse a Padrón para disfrutar cos veciños e veciñas de Padrón, desta programación, da pista de xeo, de sacarse fotografías pola rúa, e de, por que non, tomarse un café nesta fantástica cafetería. Pode ser, tamén un chocolate. Bon Nadal. Bon Nadal. De Nadal, de celebrar estas datas, sí? Sí, familia, máis que nada, sí, familia. Fin de ano... Bueno, fin de ano igual me animo este ano a vir ao Festival de Open Air que temos aquí en Padrón. Que xa vexo que vai haber estades invitados tamén, se queredes vir. Sí? Ata moi tarde ou... Bueno, o que permita a normativa. O que permita a normativa. Pois nada, noite de fin de ano, o mellor é quedarse por aquí, próximo, evitar o coller o coche, un pode tomar unha cervexiña, depois hai taxis e servicio público, vale? Graciñas, bon Nadal, felices festas. Felices festas. Pois con Chus Campos poñemos este programa, o fin a este programa especial. Mañá temos máis, mañá temos un programa especial dende o Chus, dende a aula de pediatría. Escoitámonos mañá.